Dá gusto cando me por un camiño destes. Eu que teño a miña mobilidade bastante mala, pero te emocionas e te metes e despois dices ti, madre mía, o coche que dei a 1 kilómetro e pico, 2, as miñas pernas non dan. Bueno, porque algún de pensa que eu son un deportista e non, teño os achaques que ten unha persoa da miña edad. E as limitacións que tamén ten un, moitas son de aquí, a veces temos limitacións aquí. Bueno, quería comentar unha cousa, eu todos estes traballos que meto nas redes sociais, no outro, bueno, eu fago con todo cariño, disfruto, home, me gusta que a xente lle poña me gustas, no? Porque é o premio que leva un, no? Ou que te critiquen, ou ás veces que pregunten. Me encanta cando a xente pregunta. E desto quería falar. Eu todo o que fago vai centrado en metelo en www.xoanarcodabella.com, facer os meus traballos, para meter no blog e intentar difundir o noso da mellor maneira que sei, e poñer moito cariño e coa axuda de todos vós, pero a veces nas outras redes sociales. En Facebook intento contestar casi o 100%, a veces se me escapa algún mensaxe, eu sempre digo, en vez de poñerlle un monigote e un gif deses que se chaman, pois poño, hola, buenos días, buenas tardes, gracias, quero tu montón, un abrazo, as cousas que eu creo que son máis humanas que poñer eses monigotes que che dan prefabricados, non? Entón, pero a veces nas outras redes sociales non me dá tempo a todo. Entonces algún amigo pode se cabrear, diga, mira este chulo que non contesta ou tal ou cual. No blog está incluso o meu número de WhatsApp, é máis directo, e o teléfono leva a todos os lados, se alguén ten unha pregunta, quere facer algo, ou preguntar algunha curiosidade, o vecho. Entonces era eso, davos as gracias, mira que sitio máis chulo. Isto namora, E dentro dun mes, cando volva por un camiño destes, veredes que xa cambia o color, estes musgos póñense así, grandes, cheos, as pedras, as follas, que vai haber moitas máis. Non sei, para rematar, ser difícil, ser feliz, se te gusta estas cousas, é realmente doado. Simplemente eso. Veña.